Nada, ahora que é o 10º día hábil despois da presentación da moción de censura por parte dos grupos do Compromiso máis Partido Popular, damos proceso ao inicio do pleno, para o cal vamos a proceder a ler o artigo 197. Vamos a proceder á lectura do artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, Lei 5/1975, para, a continuación, proceder á elección da mesa de idade que rexerá a presidencia desta sesión a todos os efectos oportunos. Vale? Entonces, procedo a ler o artigo 197 no que é de aplicación directa ao Concello da Baña, obviando as previsións referidas aos concellos de Concejo Abierto. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura, cuxa presentación, tramitación e votación se rexirá polas seguintes normas. A moción de censura deberá ser proposta, cando menos, pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e terá que incluir un candidato á alcaldía, podendo selo calquer concelleiro, cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. O escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluir as firmas debidamente autenticadas por notario ou polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exigidos deste artigo e estenderá no mesmo acto a correspondente diligencia acreditativa. O documento así diligenciado presentarase no rexistro xeral da corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no plazo máximo dun día a contar dende a presentación do documento no rexistro, os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e hora da mesma. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluído o alcalde e o candidato á alcaldía, actuando como secretario o que sexa da corporación que acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, a conceder a palabra durante un tempo breve, se estuveran presentes o candidato á alcaldía, o alcalde e os portavoces dos grupos municipais, e a someter a votación a moción de censura. O candidato incluído na moción de censura quedará proclamado alcalde se esta prosperase co voto favorable da maioría absoluta de números de concelleiros que legalmente compoñen a corporación. Ningún concelleiro pode asinar durante o seu mandato máis dunha moción de censura. A ditos efectos non se tomarán en consideración aquelas mocións que non tivesen sido tramitadas por non reunir os requisitos previstos na letra B do apartado primeiro deste artigo. A dimisión sobrevida do alcalde non suspenderá a tramitación e votación da moción de censura. Continúa dicindo o mesmo artigo que o alcalde, no exercicio das súas competencias, está obrigado a impedir calquer acto que perturbe, obstaculice ou impida o dereito dos membros da corporación a asistir á sesión plenaria en que se vota a moción de censura e a exercer o seu dereito ao voto na mesma. En especial, non son de aplicación a moción de censura as causas de abstención e recusación previstas na legislación de procedimento administrativo. Os cambios do alcalde como consecuencia da moción de censura non teñen efectos de cambios na composición de posicións presidenciais, pero isto é de aplicación aos concellos de réxime de Concello Aberto. Polo tanto, unha vez lido o artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, queda, polo tanto, dado paso para a elección da mesa de idade. Neste caso, o concelleiro de máis idade José Manuel Landeiro Liñares e a concelleira de menor idade Lorena Trillo López. Por lo tanto, damos paso a que vos constituades como mesa de idade e presidades a sesión extraordinaria de moción de censura e dades lectura a... Bueno, bons días a todos e a todas. Acto seguido, vamos proceder a lectura da moción por parte de Lorena. Vale. Bos días. Moción de censura contra o señor alcalde don José Antonio Pereira Gil en base ás seguintes consideracións políticas que a motivan. Os asinantes, concelleiros e concelleiras do Concello da Baña, representantes dos grupos políticos do PP e Compromiso por Galicia a Baña, comprométense a desenvolver, a través da figura legal da moción de censura, un proxecto de regeneración política e social no noso municipio. Para este proxecto, que engloba a maioría electoral reflectida nas urnas o pasado 2019, apoiámonos en varias evidencias que queremos poñer de manifesto neste texto de moción de censura contra o alcalde José Antonio Pereira Gil e o seu grupo político municipal do PSOE. No actual sistema electoral, regulado na Lei Orgánica do Réxime Electoral, a moción de censura queda perfectamente definida, indicando que o alcalde pode ser destituído
mediante a moción de censura que esta debe ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Polo que a propia lei deixa claro que o noso sistema é un sistema de maiorías, contando os grupos asinantes coa maioría necesaria para levar a cabo o bo porto de dita tarefa. Non só contamos coa maioría de concelleiros e concelleiras, senón que contamos coa maioría de votos, un 59,54%. A suma de votos dos dous partidos asinantes é de 1.573 persoas que confiaron nos nosos proxectos políticos co fin de que a situación na Baña cambiase de ritmo. Falamos de case 600 votos máis que o partido que ata hoxe ostenta o goberno municipal. Estamos convencidos e convencidas de que cada unha desas 1.573 persoas desexaban un cambio real no noso municipio e unha alternancia no goberno. E o noso xuízo, o máis importante, un cambio na forma de xestionar diferente ao que se está facendo. Esta moción de censura preséntase para que a Baña teña un goberno plural, que alcanzará a regeneración política e o fin dunhas prácticas antidemocráticas mantidas polo actual equipo, heredeiro dun gran proxecto político do anterior alcalde. A represión, a manipulación, o abuso de poder, o sectarismo e o desprezo mostrado cara a esencia da mesma democracia foron a folla de ruta do actual goberno do PSOE da Baña. O momento non é fácil económicamente e socialmente. A veciñanza da Baña non se merece continuar padecendo o actual goberno municipal, insolidario, prepotente, surrealista, ausente e complacente coas políticas restrictivas aplicadas de forma generalizada sen centrarse nos problemas do municipio. É o momento do compromiso, de ser valentes, de arriscar. Sería imperdoable esconder a cabeza agora e mirar para outra parte. Non podemos seguir mantendo esta situación cando é posible cambiala. Quedarnos a marxe agora sería imperdoable. A cidadanía elixiunos para tomar decisións en momentos difíciles como actual, en base a uns principios e en beneficio da Baña, por encima de intereses partidistas, que tendan a deixar que o tempo pase e lograr un rédito electoral a conta do sacrificio de todo un concello. Eliximos o responsable, non o cómodo, pero convencidos e convencidas de que o facemos en beneficio do noso concello e dos nosos veciños e veciñas, que nos outorgaron a maioría aos partidos que propoñemos a moción. A manipulación sistemática dos medios de comunicación con diñeiro público que seguen sendo utilizados como ferramenta de propaganda actual do equipo de goberno, sen fomentar un verdadeiro debate aberto e plural sobre os retos e oportunidades do noso pobo, sen a menor crítica a quen goberna. Desprezouse de forma sistemática a oposición, sen presentar asuntos importantes ao pleno, valeiros de contido, con expedientes que non contaban cos informes oportunos, sen manter un diálogo previo para chegar a acordos, con demoras nos envíos de documentación relevante, sen respetar os acordos plenarios e un largo etcétera. Seguiron actuando como fixeron sempre, con desprezo, diferente a que o seu antecesor lles enseñou, ainda estando como estiveron en maioría absoluta. O respeto aos demais debe ser unha norma, non unha excepción. Tiveron a oportunidade de desenmascararse, polo menos deste tipo de conductas, de mostrar máis respeto cara aos traballadores e traballadoras deste concello, pois crearon un mal ambiente laboral, como, por exemplo, unha RPT sin dialogar. Cara ao respeto dos partidos políticos aquí representados facendo caso omiso. Non se aprobaron asuntos de vital importancia como os orzamentos, pola falta de negociación, de diálogo e de debate para elaborar un dos documentos máis relevantes de calquera administración. Este é o talante democrático que demostran. Non nos sorprendeu, desgraciadamente, xa que foi un exemplo máis de como se negan a aceptar a nova situación política, igual que se negaron a levar a cabo acordos adaptados por toda a corporación. O acordo da moción de censura propón unha regeneración política e social necesaria para a Baña. Este acordo que alcanzamos vai máis alá das siglas e dos intereses propios de cada grupo. Aparca as diferencias ideolóxicas e fórxase con sentido de responsabilidade política que xustamente falta ao actual goberno e exixe de confianza, de respeto, de diálogo e de entendemento. Todo aquilo que unirá ao noso pobo sempre convencidos e convencidas de que o prioritario é recuperar a convivencia dentro da pluralidade da Baña. O acordo basease nuns piares programáticos que todos e todas consideramos indispensables para asegurar o desenvolvemento económico. Ata o de agora lastrado por unha visión excesivamente sectaria e desconectada da realidade para avanzar en igualdade de oportunidades e converternos así nunha referencia de transparencia e de bo goberno. Votáronnos porque dixemos que estábamos dispostos a gobernar, porque dixemos que estábamos dispostos a traballar, a debater e a mellorar o noso pobo. Votáronnos porque ofrecimos dignidade e respeto para as asociacións totalmente esquecidas, para os traballadores e traballadoras municipais que están a padecer as consecuencias dun mal goberno municipal, porque ofrecíamos igualdade e transparencia, porque as persoas e as empresas que queren traballar con o noso concello e esa tarefa comprométenos.
Estamos legitimados para gobernar, estamos motivados para asumir esta labor, porque esa é a nosa responsabilidade ante unha veciñanza que xa hai tempo que está a dicir a berros que non aguanta máis. Dentro da regulación legal establecida e facendo uso das ferramentas democráticas dun Estado constitucional, ambas formacións, representadas no Concello da Baña a través dos seus concelleiros e concelleiras, acordan dar unha resposta contundente á ampla demanda cidadá de cambio de xestión e rumbo, acredentada nas últimas datas. Así mesmo, propoñemos a don José Andrés García Cardeso como candidato á alcaldía en consenso entre todas as persoas asinantes desta moción de censura, que acepta de forma expresa ser o alcalde do equipo de goberno que se conforma a partir de agora e co que se traballará para desenvolver un programa de goberno froito do diálogo, o debate, o respeto e a confrontación de ideas para chegar a acordos. Un programa centrado no desenvolvemento económico, na mellora do medio ambiente, no fomento das nosas tradicións, no desenvolvemento do rural e na protección social, con medidas encamiñadas á mocidade, a facilitar o acceso aos servicios públicos e a desenvolver a dignidade laboral, a igualdade de oportunidades e a transparencia ao noso Concello. Ao tenor disposto e de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral, modificada esta polo 8/1999 do 21 de abril, preséntase a moción de censura contra o señor alcalde don José Antonio Pereira Gil e todo isto en base aos seguintes fundamentos xurídicos. Primeiro, a presente moción de censura presentan a 7 concelleiros e concelleiras do Concello da Baña, que constitúen a maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Segundo, os concelleiros e concelleiras que suscriben a moción de censura propoñen a don José Andrés García Cardeso como alcalde do Concello da Baña, cuxa aceptación expresa consta no presente escrito da proposición de censura. Terceiro, esta proposición de moción de censura presenta ante o secretario xeral da corporación para os efectos que autentique as firmas dos concelleiros aos que suscriben o presente escrito e acredite que a moción de censura reúne os requisitos legais exixidos no artigo 197 da Lei Orgánica de 5/1985 do 18 de xuño do réxime electoral xeral. Por todo o anterior exposto, solicitamos que se teña por presentada esta proposición de moción de censura contra don José Antonio Pereira Gil e sírvase admitila dispoñendo os trámites legais necesarios para levála a termo. Así mesmo, e de conformidade co artigo 197.1.c da Lei Orgánica de 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral, quedará ao pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao seu rexistro. Os concelleiros que suscriben a presente moción de censura propoñen, como xa dixen antes, a don José Andrés García Cardeso como alcalde deste concello, cuxa aceptación expresa se anexa a seguir. Don José Andrés García Cardeso, concelleiro do Concello da Baña, de acordo co establecido no artigo 197.1.a da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral, acepta de forma expresa a súa designación como candidato á alcaldía do Concello da Baña. A continuación, a mesa de Ará constata neste mismo momento para poder continuar coa tramitación da moción de censura que se mantén os requisitos exigidos no artigo 197.1.a da Lei Orgánica 5/1985. A continuación, darei a palabra aos candidatos por este orden. Primeiro ao candidato a José Andrés García Cardeso, despois pasarei aos outros grupos. Bueno, bons días a todos e a todas. Eu quero facer unha mención especial de que todos os concelleiros e concelleiras que suscribimos este escrito o pasado día 26 presentamos esta moción porque consideramos que é unha figura lexítima e democrática. A pesar de certos comentarios que andan facendo por aí, é lexítima e democrática. Está contemplada dentro da Lei de Réxime Electoral Xeral do ano 1965 e ca modificación da lei tamén do ano 1999. Por tanto, desde aquí o que queremos é facer unha pluralidade. Hasta agora, permíteme dicirnos que, inda que no escrito xa vai, era un escrito que presentamos onde foi unha serie de cuestións que eu tamén depois me vou a referir a unhas cousas puntuales, porque hai moitas cousas que podemos escribir, estar aquí con 12 páginas, é o esquecemento. A oposición, en este tempo que estuvemos, non se contou. E acordo unhas palabras que se dixo na Casa de Cultura
donde dice solamente vos vamos a pedir o vosso apoio cando faga falta no pleno. Eso non é a democracia. Tivemos tempo na pandemia, por desgracia, sufrimos unha pandemia, sufrimos onde podemos falar, onde podemos dialogar. Isto foi a falta total de diálogo, de respeto e de esquecemento que tivemos. Por lo tanto, desde aquí, sabemos que o momento non é fácil, tanto económicamente como socialmente, pero sí que o pobo da Baña e a demanda que nos pediron os veciños é que déramos un cambio de rumbo, e non o dixeron. Tivemos moitos comentarios, moitas chamadas para que non esperásemos máis. Tivemos dando oportunidades, nunca se contou con nós. Depois dicen que houve intentos de propostas e de consenso. As propostas saliron dos propios grupos da oposición, tanto nas obras, como tamén cando foi o tema dos gastos extraordinarios para, eu acordo-me ben, cando foi os gastos extraordinarios do tema da pandemia, donde a vosa proposta era contratar personal, cando había que atender as necesidades vitales da xente que o estaba pasando mal en ese tempo. E así o fixemos. Foron propostas, foron a votación. Non hubo nada fora do outro mundo. Por lo tanto, eu entendo que se en este último tempo os esqueceches totalmente, nos últimos 4 meses, os plenos ordinarios que eran cada mes, viñan vacíos de contenido, como decían no escrito. Solamente viñan rogos e preguntas. Solamente na última vez hai o da aprobación dos días festivos. Creo que foi no mes de setembro, se mal non recordo. E depois veo con un informe que viña sin uns informes oportunos, viña sin respetar tamén moitas veces que viñamos na tardanza en entregar a documentación, non respetar os acordos plenarios que se facían e se fixeron aquí con mocións. Tanto, foi un esquecemento. É dicir, parece que era de unha maneira unilateral, estabas por un lado. Eu digo unha cousa, se non é representación, cando hai unhas eleccións, escollen os representantes políticos para tomar decisións. As decisións poden haber ser equivocadas, reconozco que poden ser equivocadas, pero hai que mirar o interés xeral. O que non se pode mirar solamente a unha unilateralidade, solamente a andar a uns cuantos veciños e os demais quedan aí. Eso pasou continuamente. Por tanto, vamos a ser de que estes concelleiros e concelleiras das formacións, tanto de Compromiso como do PP, do Grupo Municipal da Baña, o que acordan é dar unha resposta contundente á demanda que nos estaban pedindo os veciños. E os veciños nos pedían que déramos un cambio de rumbo. E así o vamos a facer se conseguimos que en política non vale todo. Non vale todo. Esa é unha arma que está desempleando moito. Utilizar artimañas inventadas, embarrando o campo para sacar un rédito. Manipulación dos medios de comunicación. Medios de comunicación, non levamos aquí, falamos para un tema como é un bono social aquí con unha concelleira e aquí é polo outro lado a 10 minutos ou a hora está polo outro lado o alcalde dicindo que eso non se leva a cabo porque non é. Eso foi así, e quedábamos en levar para falar, dialogar e chegar a un acordo. Pero eso non se leva a cabo. Por qué? Porque en política pensada que va de todo, non. Mira, non por repetir, moitas veces unha falsedade ou unha mentira se converte en realidade. O populismo e a demagogia nunca teñen os objetivos conseguidos. Iso é a base de traballo e a base de diálogo. E vos poño un exemplo, mira. Fixo agora 43 anos da Constitución española, que foi no 78. Chegouse a un acordo con varios grupos de distintas ideoloxías, pero chegaron a acordos. No Estatuto de Autonomía tamén chegaron a acordos. E aquí tamén debíamos chegar a acordos. Un concello pequeno, un concello rural, o importante é o objetivo xeral que son o interés xeral é prioritario e o interés dos veciños, e non como se estaba facendo. Por exemplo, temos agora, fai 2 meses, en Alemania. Son 3 grupos, xuntaron e en 2 meses arreglaron para que gobernar un país. O diálogo é sentado nunha mesa, que a veces nun diálogo e nun debate non se chegan a acordos nun día, nin 2 días, pero pode-se chegar a acordos nun futuro. Por tanto, entendemos de que a base de madurar certas ideas consíguese. Eu desde aquí poñendo manifesto gestións. Gestión económica. Gestión económica, e non o digo eu, sí.
Algúns falan así, a cuestión económica non digo eu, os frutos vamos ver rapidamente. Un desastre. Tema de licitacións, administrativos, licitacións, obras, aumentos. Aquí propúsose e trouxose moitas veces modificación de obras para aprobar no pleno. E sabemos que as obras moitas veces requeren un modificado. Apróbase, non pasa nada. Agora, por unilateralidade, Conselleiro de Obras, alcalde, non co director de obra. Incluso deixando a parte o director de obra, aumento de obras, que despois pasan as consecuencias que pasan. Entón, agora é a realidade. Licitacións, pérdida de subvención na gestión administrativa, pérdida de subvencións, unhas que non se piden, outras que se pediron e requeriron documentación e non se entregaron, e outras que xa non se tramitan. Temos o exemplo agora do IDAI. Despois de 2 anos e medio estamos a punto de perder o IDAI como non se manda a documentación. E acaba o plazo. Pídense as socas, pídense os boletín de industria, pídense a certificación final e todavía está sin enviar, despois de febreiro de 19 de estar autorizada. Xa estuvamos a punto de perdela. Hubo unha revocación, fixose unha alegación, reconduciuse, pero estamos a punto. Por lo tanto, en temas sociales, o compañeiro David Gontán explicou durante moitas veces nos plenos o tema de cando deron aumento do servicio ao fogar, das horas, 1563. Non se empleou máis que 50, perderon os restantes. Só é diñeiro en especie para os nosos servicios para os nosos vecinos, os servicios ao fogar. Por tanto, por que se perderon ese? Cando se deron gratuitamente. O tema da banca que eu poño aquí, fixos unha invitación ao jefe territorial e ao jefe de zona para facer unha reunión neste salón de plenos e non apareceu o alcalde. Puxo unha excusa de que estaba ocupado. Salvo que fora unha cousa moi urgente ou de calquera índole familiar ou toda a historia, debía estar presente en temas fundamentales. Entonces, nós sabemos onde estaba. Hasta sabemos onde estaba, por moito. Feijóo, pode ser tamén que soubera onde estuvera. Entonces, vamos a darnos conta de que se en temas primordiales e fundamentales non estamos presentes, obviamos todo. En educación, houve xente que estuvo esperando por unha parada durante un curso inteiro. Non se fixo unha gestión. Gracias ao apoio e a gestión que se fixo por parte de outros grupos, a parada está en marcha. Está en marcha. Que dicir de RPT? Pero vamos a ver, non contaches ca oposición para a RPT. A todo o pasado nos indicabades que tiñades. Non falaches nin co personal. Non fixaches unha ficha de cada traballador. Dixémolo varias veces no pleno que iso non iba a ir adiante. Gastache os cartos ca empresa, ca asesora jurídica, con todo. Van máis alá de 15.000 euros. Fruto non nos sacaches. Por que vos empecinades nunha cousa cando o normal sería falar entre todos e dar o paso adecuado? Ao final quedaron o ambiente laboral dos traballadores enfrentado, porque además hasta se lle negaba que se falaran con eles, cando non se falou. Con algúns sí, pero a maioría non se falou. Propostas, que decías que non tenemos propostas, que era por consenso. Aquí, moitas veces, cando viñeron as propostas por parte da oposición, foron nos plenos, falo do POS, falo do adicional de gastos extraordinarios de servicios sociais, foron propostas que saliron de nós, e votáronse, e saliron as que se votaron. Claro, ahora decides que non estábamos de acordo cas propostas que traíades. Bueno, son propostas, como son legítimas as vosas, son legítimas as nosas. Que decir do Valadar do Pobo? Despois de 4 ou 5 informes de falta de transparencia, de que estades incumplindo de toda a historia, pasado polo forro. Nin caso, están aí. E outras cosas que están pendentes. Que non fixetes caso. Por lo tanto, como queredes vos dar a transparencia de que se iban facer as cousas de outra maneira? Mira, eu digo sempre, como se non vou rematar, porque hai moitas cousas que podía estar falando aquí, como dixeron que fora breve, eu quero ser breve. En política é importante servir para... A política sirve para unir, o que non sirve é para enfrentar. Non sirve para enfrentar ni facer confrontación. E nos pobos pequenos, e nos concellos pequenos, eso debe facer moito máis incapé, unir. Porque senón parece que a casa dun pode ser un dun lado e outro do outro, pero ao mesmo tempo únese. E aquí tamén isto é o importante. Porque por encima das ideoloxías, e con isto acabo,
quero deixar ben claro, por encima das ideoloxías que podamos ter estes dos grupos que presentamos a moción, fora de ningún interés de grupo, fora das ideas, o importante son as persoas. Non podes te reír que é igual, eu digo con toda franqueza. Fora das ideoloxías prevalecen as persoas, prevalecen os veciños e as veciñas, para loitar por objetivos que en conseguir son o interés xeral. Por tanto, desde aquí consideramos que é moi necesario, como antes decían, de que os veciños estaban pedindo un cambio de rumbo de xestión, e aquí o traemos con toda franqueza e nos comprometemos os dos grupos levar a cabo para que en este goberno plural se poda conseguir as mellores inversións, as mellores axudas e as mellores traballos e obras que se poden conseguir para o noso concello, que é o Concello da Baña. Terminada a intervención de José Andrés García Cardeso, damos a palabra ao portavoz, bueno, ao alcalde José Antonio. Gracias, Bandeira. Bos días a todos, a todas, compañeros que estades hoxe aquí, veciños que estades fora na plaza, porque o salón é moi pequeno, non podedes estar aquí dentro. Decir que hoxe é un día moi triste para min. É un día triste para Mónica, para Ana, para Pena, pero tamén é un día moi triste para esos 1.485 veciños que nas eleccións de 2019 votaron para a Cabaña despois de 24 anos de goberno de dereitas, tivese a oportunidade de cambiar a formar un goberno para os veciños e romper esa espiral na que estamos metidos, que fixo Cabaña quedara ancorada, paralizada, frente ao resto dos concellos da contorna. Un día moi triste para os votantes de Compromiso por Galicia, que ven como seus representantes, señor Ramos e a señorita Trillo, que prometían o cambio, que fai apenas 2 anos en campaña electoral expresaban os veciños a pésima xestión do señor Cardeso, o nefasto que foi para Baña o Partido Popular e que agora, por non sabemos que intereses, o recolocan na alcaldía. Mentras podían estar formando parte dun grupo de goberno progresista, aportando e traballando para facer un concello mellor, pois non, deciden traizoar as súas palabras e unirse ás dereitas e volver a colocar o Concello da Baña na casilla de salida igual que fai 26 anos. Esta moción é a consecuencia dun acto insusto. Unha moción de censura é unha ferramenta para facer un cambio no goberno, cando nel se producen situacións graves, pero non para facer de maneira caprichosa en beneficio propio, sacrificando o interese dos veciños. Esta moción é unha desas mocións que se fan o desesperado, co único objetivo de impedir que o PSOE da Baña poda rematar o seu mandato e, desa forma, evitar a consolidación dun grupo de goberno capaz de cambiar a Baña. Dende o primeiro día, a actitude da oposición foi clara: poñer todas as trabas posibles para que abandonáramos. 6 meses sin aprobar os salarios, bloqueo constante das propostas que levábamos aos plenos, non participar na elaboración dos presupostos, constantes mentiras anunciando perdas de subvención, como do cambio das luminarias concedida por IDAE, ou concedida para a mellora do parque infantil do CPI da Baña, que aí están. Non asistir a reunións para tratar distintos asuntos, como POS ou os orzamentos. E digo eu, pero non se deron conta que cantos máis trabas nos poñían, máis gañas tiñamos de seguir traballando. Pois así foi. Nestes 2 anos demostramos que a Baña, un goberno socialista, pode progresar. Melloramos infraestructuras, máis actividades para a veciñanza, apertura de novos comercios e mellores servicios. Foi a firma que deixamos nestes 2 anos. Presentan a moción, como din no seu escrito, para que a Baña teña un goberno plural que alcanzará a regeneración política. Vostede, señor Ramos e señora Trillo, señorita, son cómplices directos desta moción. Xa lle explicarán aos veciños que regeneración política fan poñendo de alcalde a persona que gobernou na Baña durante 24 anos, o Partido Popular, que vostede decía nos seus mítines fixera unha xestión pésima durante todos estes anos na Baña. Pon de alcalde a persona que vostede prometía sacar, a persona que anos atrás vostede lle pediu a dimisión nun pleno, a persona que vostede denunciou por mentiras. Na moción que presentan, acúsanos de non manter diálogo previo para non chegar a consenso, non aprobar asuntos de vital importancia como os orzamentos pola falta de negociación e diálogo. Señor Cardeso e señor Ramos, teñen vostede máis cara que lombo,
Non lembran o pleno organizativo do 2019 onde propusemos as xuntas de portavoces para poder tratar distintos asuntos, consensuar e debater, e vostedes negáronse a constituílas. Non recordan as reunións ás que foron convocados para tratar os orzamentos e vostedes non asistiron. Non recordan a convocatoria de reunión que fai un mes para tratar de acordar as obras do POS e que ningún dos dous asistiron. Pois eu si me lembro de todos esos desplantes que nos teñen feito. Vostede, señor Cardeso, que nos seus mandatos non fixo nunca unha reunión coa oposición para consensuar nada, máis alá das comisións informativas que marcaba a lei. Nunca deixou participar nas xuntas de goberno, nas mesas de contratación. E di, como excusa a esta moción, que non consensuamos os orzamentos. Acaso non recorda a reunión onde asistiron a parte dos grupos de goberno, a tesoreira e a secretaria, onde se explicou unha por unha as distintas partidas orzamentarias? Non acorda as dúas seguintes reunións ás que foi convocado para que aportaran e dixeran que consideraban necesario modificar para poder chegar a un consenso nos orzamentos? Pois igual non o recordan, porque non asistiron, nin vostede, nin o seu socio César. Pero igual si se lembra dos plenos onde se levaron a aprobar os orzamentos nos anos 2020 e 2021, onde se solicitou que presentaran enmendas para poder chegar a un acordo e o seu tándem non dixo nin mu, bloqueando unha vez máis o Concello. Queda máis que claro que se non houve acordos, se non houve diálogos, foi porque vostede e Compromiso por Galicia tiñan esa estrategia pactada. Señores, penso que os motivos que argumentan para facer esta moción están máis que desmontados. Hoxe escribes unha nova páxina na historia da Baña, onde eu pasarei a ser un alcalde máis da Baña, que tratou de facer o mellor para o pobo que non lle deixaron traballar. Vostede, señor Cardeso, como alcalde que sin argumentos, sin motivos, máis que as das ansias de poder, presenta unha moción para tratar de perpetuarse na alcaldía. E vostede, señor Ramos, pasará a historia como un dos ramos que, podendo formar parte dun goberno progresista, feminista, de esquerdas, por non sei que intereses, decide traizoar a súa palabra e os seus votantes. Seguiremos traballando dende a oposición, coas mesmas ganas que estes 2 anos, para tratar de mellorar o noso Concello. E só me queda agradecer a todos e a todas as traballadoras municipais a súa colaboración durante este tempo, os veciños, pola súa comprensión e cariño, e agradecer os centos e centos de mensaxes de apoio que recibín nestes días, e decir que isto non é un punto e final, sino un punto e seguido. Gracias. Bueno, acto seguido, damos a palabra ao portador de Compromiso pola Baña, César. Bo día a todos e a todas. Moitas grazas por dar a palabra, por falar. Eu queria dar ao señor exalcalde por ler tamén ese discurso e tamén dar a boa que lle escribiu. En primeiro lugar, eu quería decir que levo tempo pensando que podría decir aquí, non sei, podría botar un discurso parecido que suelo habitualmente soltar aquí nos plenos, criticando a mala xestión do señor Pereira, unha xestión ridícula, absurda, e que non ten sentido ningún. É certo que pode ser, segundo di vostede, un día triste. É certo. Pode ser. Pero vostede podía, ca súa actuación, parar iso. No ano 2019, nós demos apoio a un grupo que pensamos que iba a ter outro tipo de actitude. Certo é que nunca chegamos a acordos. É certo é tamén que debido á prepotencia, á falta de capacidade e á nefasta xestión dun señor que se chama José Antonio Pereira. Ridículo tamén me parece que nos últimos días que chegaron a convocatoria, evidentemente sin poñer o logo do partido, non vai a ser que teñamos algún tipo de problema, para facer unha manifestación, unha concentración para favorecer o goberno legítimo. A ver, eu considero que legítimo é tanto o goberno saínte como o entrante. O señor Pereira nunca tivo moitas ansias para chegar a acordos coa oposición, co grupo político que lle regalou a alcaldía despois de 24 anos, é certo. E o señor Pereira e o seu grupo non foron consecuentes e non foron quen de aproveitar esa oportunidade histórica.
en vez de arrimar o hombro e tratar con delicadeza, con cuidado e con atención a quen lle regalou todo sin pedir nada a cambio, optaron polo desprecio, pola confrontación e polas mentiras continuas e sistemáticas á veciñanza. Eu entendo que a falta de honestidade do señor Pereira impídelle pois, asumir a súa nefasta xestión, a perda de subvencións, porque, repito, perda de subvencións, a perda de servizos, a falta de diálogo, o problema evidente que hai cos traballadores e o problema que hai tamén entre vostedes, desde un principio. Que parece que aquí ninguén quere falar do tema, pero os problemas evidentes é o ninguneo e a falta de respeto que tiveron vostedes como compañero súa. É certo, como di a moción, que nos adoptamos unha medida valente, non a máis fácil. A máis fácil sería seguir con este goberno, ver como cada vez se perden máis servizos e cada vez o Concello de Baña vai a menos. E nos optamos por sí, pactar con un partido ideolóxicamente oposto noso, pero cas ganas e a valentía de sacar isto adiante. Un pacto por 16 meses que despois a xente valorará, non agora. O que sí é certo que vostedes tiveron unha oportunidade histórica que tiraron o lixo. Se vostedes queren gobernar con esa prepotencia, con esa falta de entendementos e con esa soberbia que caracteriza o señor Pereira, ganen as eleccións. O compromiso non é culpable de que vostedes non ganaran ninguna das últimas procesos electorais. Así que reafirmo no que se pon no texto da moción. Lorena Trillo e César Ramos darán todo o posible para sacar isto adiante e, como digo, un pacto de 16 meses con un partido que ideolóxicamente diametralmente posterior ao diferente ao noso, pero que vamos a dar todo para poñernos os servicios dos veciños e das veciñas e olvidar a prepotencia. Agora vostede, señor Pereira, por primeira vez, ten a oportunidade de ser líder da oposición, non vai ter outro partido ao lado que lle faga a oposición, vai ter que facelo vostede, a ver se vostede ten o carácter, o temple de facer unha oposición digna como debe facer e como merece con Ciudadania. A ver se agora empeza a oposición constructiva que tanto nos quere vender os abanderados do diálogo do PSOE, que no momento que se aprobou o salario, que era o que lle interesaba, evidentemente, comenzaron os desprezos hacia a nosa formación e as mentiras sistemáticas. Que estou seguro que moita da xente que está aí fora está aí, pero non sabe a realidade deste concello e o trato que nos afligiu, que nos fixo sufrir o señor Pereira, a David Contán e a César Ramos. Remato, a legislación marca que ten que ser un discurso breve, simplemente con pedir un voto de confianza e que, como digo sempre, en traballo nunca ninguén nos vai ganar. Moitas gracias. Sí, non? Vamos á votación, non? Bueno, acto seguido, procedemos á votación da moción. Sí, por lo tanto, votos a favor da moción presentada en contra do actual alcalde a favor de don Andrés García Cardeso. Votos en contra. Abstencións ninguna. Queda xa electo. Queda, por lo tanto... Bueno, queda, por lo tanto, despois desta votación, queda xa programado Xan Andrés García Cardeso como novo alcalde da Ávila. Sabes. Atada. Gracias aos compañeros de Servicios de Galicia
Miguel, por dar un paso importante naquele momento difícil e social, pero gracias polo apoio e entre os dos grupos traballaremos para conseguir os resultados apetecibles. Moitas gracias. César, enhorabuena. Digamos que una foto no puedo dejar la foto. No me tocará a mí de darlo todo. No me tocará a mí de darlo todo.